fatalista, que cualquier tempo pasado mellor nunha terra productiva, reciclada agora mesmo por nós, cando din antes de antes. Eu non sei de que ano están a falar, dime tú cual é o teu nome, de quen ese tú que faz. Saúde arroutada, emoción, 4 e 6 minutos, principio unha nova edición deste tempo tan bonito que mete medo, unha dimensión dedicada á expansión de toda a música pangalaica. Un tempo que chamamos, colle folgos, por favor, Concha de la Fuente. Hola. Que chamamos, hola, Aberto por Reforma. Coa presenza sempre magnífica de Concha de la Fuente, Soberancia Ourensá, que, por certo, xa fondamente, vitalmente vencellada a Rúa de San Pedro, Exactamente. en Santiago de Compostela. Aí tú. É que xa houve rexoubos, entón aclaramos o detalle. Aberto por Reformas, coa supervisión técnica e estética de Rosa Rodríguez, a Flor da Maía, con Xurros o Souto e con 15.000 gaiteiros máis dispostos a armar festa en Aberto por Reformas. Splash. Vale. A nosa historia facémola nós día a día, facémola nós con alegría, con vitalismo, con creatividade, con xenreira. Con que máis, Concha de la Fuente? Con que máis? Pois con alegría, con festa, con moita xente, ademais. Hoxe temos a nosa... Moitos seguidores e seguidoras. Hoxe temos a discotasca. Realmente converteuse nunha hiper discotasca porque está medio colapsada con tanta mensaxe, tanto recado que chegou para venres e para sábado a Aberto por Reformas @crtvg. Por que fago reformas? Porque hai 2 R's aí seguidos, entonces non se pode obviar. Exactamente. Como se escribe todo xunto, Aberto por Reformas @crtvg.es. En fin, pois temos un lote de recados que ir dando entre hoxe e mañán. Hoxe me facendo unha pequena peneira, mañán xa nos centramos na hiperdiscotasca, pero hai unha dimensión que podemos calificar como son de fondo. Sí? Son de fondo, como hai mar de fondo, tamén ten que haber son de fondo. Estos son melodías que o mellor pois non temos na nosa mente nin na nosa memoria, pero que están aí bourando de alguna forma, que sentemos como moi cercanas porque xa forman parte da nosa propia identidade, do noso propio cosmos, do noso propio ser. Sons que nos están definindo de algún xeito. E quería, pois tive un día morriñento, unha morriña. Sí, unha morriña, pero día tan bonito que vai. Pero a ver, faime unha descripción do que estás vendo. Non é unha imaxe morriñenta, fermosa ou que é un disco encantadora. Maravilloso. Este disco onde recollen coplas de Eva Castiñeira e de Florencio é un disco, sí, señor. Florencio que fai, deixa pegada na música, Un disco ademais grabado por un vinilo, un vinilo grabado por Xosé Luis Freire, hoxe compañeiro aquí, referencia fundamental en todo o que teña que ver con música na Radio Galega. É un vinilo, este é unha reedición, polo tanto debe ter máis de 20 anos. E nela aparece Eva Castiñeiras, aquela grande, esa famosa pandereteira, e Florencio da Fontaneira, o Florencio dos Vilares, daqueles outeiros da Fonsagrada, o último cego andante que cantou por feiras e romarías e por festas, que andou con mendigos, mangantes e festexeiros e feirantes dende a Fonsagrada, dende Baleira, cara a Asturias, mesmo chegou a tocar algunha vez pola banda do Vieu. Pois ben, imos coitar esta grabación histórica que, insisto, forma parte dese son de fondo, porque quizá non teñamos a concreción, a
sensación de que esta melodía está presente na nosa mente, pero de seguro que cando a sintamos imos tela próxima como parte de nós. Florencio da Fontaneira, son de fondo, e a súa versión quase medieval polas cadencias que teña o seu xeito de tocar único realmente de Carmiña Carmela. Carmiña, Carmiña, Carmen, moito me gusta o teu nome. Eu sempre chamo por Carmen e Carmen non me responde. Carmiña Carmela, que pena terás, na guerra de Cuba morreu cho rapaz. Morreu, morreu, deixalle morrer, que pre ti Carmiña rapazada ver. Carmiña ten un tinteiro cheo de tinta amarela, deixame mollar la pluma no teu tinteiro, Carmela. Carmiña Carmela, que pena terás, na guerra de Cuba morreu cho rapaz. Morreu, morreu, deixalle morrer, que pre ti Carmela rapazada ver. Algo absolutamente máxico, o último cego andante que cantou por festas, feiras e romarías. Concha de la Fuente? Pois, que dicir do Cego dos Vilares, é música de sempre para sempre. Sensacións curiosas, aparte unha peza realmente picaruela, con ese tinteiro que tiña Carmela con tinta amarela. Insisto, música máxica que podemos compartir para sempre, como distí, aquí en Aberto por Reformas. Tive así unha inspiración, acudín a Boca Ribeira, de Ramón Otero Pedrallo, o único libro de poemas formalmente editado por Ramón Otero Pedrallo, e, por certo, editado no ano 58 por aqueles rapaciños de Brais Pinto, Ferrín e compañeiros, que decidiron acudir ao grande mestre para principiar a súa colección poética. Acudo eses versos evocadores. A ver. Laio do portón, salouco da cancela, quen saiu cecais nun volte, entrar por ela. E esta é a revisión da música do Cego dos Vilares que fixo no ano 2001 ese prodixio do porriño Pancho Álvarez. Que os mozos están rabeando para cortexar casneras e casarse de contacto, que o que che pasará, que hoxe xa non me conoces, pois paso polo teu lado, nin me falas nin respondes, se calfoches de la meiga, porque te pinta chovero. Se antes eras moi fea, ahora parece lo mesmo. Pois non me insultes, canalla, que esto se anda de moda. A moza que non se fija, non sabe que cousa boa. Deixar de pintarte, que pareces unha mona desas dos escaparates, xa que tanto me reprendes, rapacere que deixarte, cando agora me faces esto, que farás des que me case, a que se case conmigo, ven chegando a moi direita, porque si eu sei que cura, te lle dar un cura fresca, así falan todos los homes, andan parrafeando, todos parecen santiños, y después resultan diablos. Cousa tan linda, Pancho Álvarez, ese disco nas cordas, 2001, en homenaxe a Florencio da Fontaneira, o último cego andante. Eso perderlo cuidado, porque
chorar. Será chefito se abrazo, todo eso vai moi ben. Soy lo que faltan os cartos, estamos en tiempos pobres, no temos tabaco, lindas barras de arnenas, que os motos vienen chegados, en América ricos, blancas a ser y contando. En fin, cousa tan bonita, Concha. Que bonito, non fixetes aí unha cousa ben bonita. No, en unha fixen, que fixo a cousa foi Pancho Álvarez, lembrando a técnica maravillosa e antiga de Florencio da Fontaneira, e sobre todo fixo a este home, este grandioso artista Florencio da Fontaneira, que nos deixou o testemunho da súa arte para sempre, unha arte que viña directamente dos camiños oscuros da Idade Media e que agora disfrutamos no terceiro milenio. A bufé que era son de fondo, isto é aberto por Reforma. En Congelados Gran Sol, coidar a túa saúde, a túa economía é así de fácil. Zanquiños de mar 2 euros o kilo, linguado pequeno 1 euro o kilo. Lura 2 euros o kilo. Patas de porco 1 euro o kilo. Tendas Gran Sol, onde a calidade tamén ten prezo. TGM Toldos Gómez. Fabricamos e instalamos sistemas de protección solar, capotas e marquesiñas decorativas, toldos de brazo invisible para a túa vivenda ou negocio. Chámanos ao 902 13 22 33. Tes 10 liñas de teléfono para obter en prazo breve un presuposto sen compromiso algún. TGM Toldos Gómez. Abrimos camiño para cubrir máis. Febreiro ten moito que ver en El Corte Inglés, por iso agora na rebaixas tes estas increíbles ofertas para home. Unha gran selección de traxes e gravatas a un 50% de desconto. E unha ampla variedade de camisas a só 35 euros. Cada día que pasa, as rebaixas son máis sorprendentes. En El Corte Inglés, febreiro ten moito que ver. Paixón polas rebaixas. Viveros del Noroeste presenta campaña 2006. Ven gozar de 40 ferrados de saúde. Unha infinidade de árbores, abetos, cedros, acibros, palmeiras, froiteiras, incluso dando froita. Unha infinidade de plantas, camelias, azaleas, gardenias, magnolio, rododendros. Todo a prezos excepcionais de rebaixas. Pro teu chalé, casa de campo, terraza ou balcón, en Viveros del Noroeste tes unha infinidade de posibilidades. Viveros del Noroeste, na Telleira, Ares, A Coruña, teléfono 981 46 80 34. De luns a venres, a Radio Galega conta con programas específicos. Radio especializada para ointes especiais. Todos os días, ás 3, o Diario Cultural de Ana Romaní dano as claves da actividade cultural galega. E unha hora despois, aberto por Reformas, 60 minutos da Galicia máis emerxente. Na medianoite, o ritmo non para e colle os camiños máis modernos do panorama musical en Estudio 3. A 1 da mañá, Milenio desvélano los misterios máis ocultos. E as 2 deixámonos levar pola deriva atlántica de Pepe Carreira, na mestura máis engaioladora de música e palabra. Programas especiais para ointes especiais. Os temas que che interesan, a radio que queres, a xente que coñeces na Radio Galega. Catro e 19 minutos. Estamos de acordo con esas recomendacións que nos facía Carlos Reboreda. Radio Galega é a que máis presta. Como presta a música desta xente da tua terra, La Matumbá. La Matumbá. E préstame que a xente tamén de terra dentro, das ribeiras, do río Miño pola banda de Ourense, se ocupen da grande ribeira oceánica, este rigue dos mariñeiros. Hai noticias de La Matumbá? Efectivamente, non dan feito, Non dan feito? Non dan feito. Acabaron, esgotaron con todos os CDs e reeditan o último. Lume para que saia o sol. Exactamente. Acabaron venderon toda cante cousa había. E que caro, cando hai calidad. Con traballo traemos a luz do día. Baixo esta noite está o mar baleiro, o oro enchemos os mariñeiros, o oro enchemos os mariñeiros. Teño as redes cheas e as mans vacías. As redes son do seu dono, as mans son miñas. As redes son do seu dono, mas as mans son miñas. Cando será a terra Para
seus fillos. Súas a barca e as redes, e o mar seu amigo. Súas a barca e as redes, e o mar seu amigo. La Matumbá, este reggae dos mariñeiros, por certo, coa voz maravillosa de Guadi Galego de Cedeira. El Matumbá que está tamén en noticia porque ademais de que venderon todo e que tiveron que reeditar o seu disco Lume para que saia o sol, tamén sabemos que van a estar armando festa, que principian outra vez a camiñar polos vieiros de Galiza de medio planeta Terra, que van a estar presentes na nova edición, se hará para o mes de marzo aínda, da Feira do Queixo de Arzúa. Queixo e distorsión. Na mañanciña o traballo facemos a luz do día, co traballo traemos a luz do día. Baixo esta noite está o mar baleiro, quase ouro enchemos os mariñeiros, quase ouro enchemos os mariñeiros. Lume para que saia o sol. Como prestan tanta rayola. Grazas de vez, La Matumbá. Home, mellor dito, muller, feliz elección. Son Senk, directamente dende Suiza. De Suiza. Ska Punk Celta, Senk. Eu xa visitei a páxina, é che ben bonita, Estouche? Si, un mogollón de fotos aí. É que é unha historia tamén ben bonita. Había un rapaz propio da Suiza que chaman Xurxo Adrián. Propio Suiza, os pais eran da parte do Seixo, ali no Morrazo, que tiñan uns amigos que querían facer rock and roll. Eran moi seguidores de The Pogues, de The Pogues, eran moi seguidores de Mano Negra, e o rapaz dicíalles: esa música está ben, pero na terra dos meus pais, na miña terra, tamén se fan cousas en condicións coa gaitiña do país. E principiaron a escoitar o Garbanzo Negro que andaba por ali, principiaron a escoitar aqueles discos dos rastreros, principiaron a escoitar aqueles conxuntos tipo vergalludos, e os suizos que non sabían do Morrazo quedaron absolutamente enfeitizados pola música galega e decidiron armar estas repechocas tan fermosas. Senk, Ska Punk Celta. Aveiro ideal, por certo, para dar os avisos que nos chegaron a nosa discotasca. Lembramos o enderezo electrónico, como se dicía nos tempos de antes, electrónico. Electrónico. Como é? Aberto por reformas@crtvg.es. Falou Concha de la Fuente, falou ben. Primeiro recado para mañán venres nesa grande discotasca en si mesma que é o Liceo do Porriño. Bar Liceu do Porriño. Esta semana, este venres, teatro con Berro Bambán, que son Paula Carballeira, ben coñecida, Leo F. Campos, o que o mesmo Leo e a Remecajoná, Anabel Gago, Ángel Lago, que o DJ, Chiqui Pereira, que é o actor e director, coa súa nova proposta, Vendetta. Un espectáculo cómplice fronteirizo, como eles din. Un día ergémonos con sede, coa gorxa seca, enfermos de raiva, e decidimos que así non se podía vivir, coa comechón do inconformismo, co becho de impotencia, coa solitaria que vai devorando o pouco de ser humano que aínda nos resta. E por unha vez, sen que serva de precedente, decidimos actuar, que a fin de contas é o único que podemos facer os actores, e berrar, e cantar, e rabuñar cordas de guitarra, e rayar discos de vinilo, e poñernos pantalóns axustados, correas e pinchos, non me diña que as cousas podían facer para seguir que adiante. Presentámoslle con sumo gusto este cabaré punkerra sobre o noso tema favorito. Senten nas súas cadeiras e disfruten deste prato
que, como mellor sabe, é frío. Vendetta. Mañá, berro bam bam no Liceum do Porriño. Vai recados, Concha de la Fuente, que chamámonos a discotasca. Temos aquí unha nova que ven de Ribadeo. De aquí, por boas e por breves, ou mellor dito, por curtas. Mañá venres, desde febreiro, ás 22 horas, no Cine Teatro, ao prezo de 2 euros, dá comezo a terceira edición das Noites Curtas en Ribadeo. ¡Wow! Como no ano 2004 e 2005, serán 6 noites de venres con 4 curtametraxes cada unha. ¡Yupi! Yeah! E para non perder o costume, acordádevos de levar unhos biscoitos. ¡Yupi! Haberá cafés para todos e todas e as habituais paroladas de Xoán de Vilaxoán, perdón. ¡Yupi! Un lugar para a conversa e o bo cinema. Mañá a noite no Cine Teatro. ¡Wow! En Ribadeo! ¡Yupi! Boas presas, teño 2 recados rápidos. Os Mutantes Metálicos son os favoritos, os que poñen banda sonora ao momento do desconcerto. Por certo, ai, que nos poñerá hoxe Rosa Rodríguez a Flor da Maía. Mima. Míranos de reollo. Pois ben, os Mutantes Metálicos presentan o seu novo espectáculo, o enfermizo cabaret ambulante de Klaus e Simón, e será mañá venres en De Cine, en San Sadurniño. E logo, o próximo sábado, tamén en De Cine, a actuación da banda de Poi. Xa sabedes, o río Miño non é fronteira, é arteria. Por certo, xa sei que queda todo un pouco confuso, pero non sei explicado do outro xeito. A banda de Poi, que mañá venres, estará tocando na fábrica de chocolate de Vigo. Ben, para o concerto de sábado, na sala de cine de San Sadurniño, podemos regalar directamente, somos xenerosos, 2 entradas. Simplemente tedes que chamar ao noso número de teléfono, como é, que xa non me acorda. 981-540-956. Pois ben, as 2 primeiras persoas que chamen ao 981-540-956 teñen dereito xa de entrada a ese acceso á eclosión sonora da banda de Poi. Insistimos, sábado en De Cine San Sadurniño. Recordamos a banda de Poi que actuará na fábrica de chocolates en Vigo mañá venres e que vai actuar na sala de cine sábado en San Sadurniño. Ben, para esa actuación de San Sadurniño sorteamos 2 entradas. Agora só podemos sortear unha, porque outra xa demos. A primeira persoa que nos chame ao 981-540-956. A banda de Poi, próximo sábado en San Sadurniño, sala de cine. Cristiliano enterrado na Catedral de Santiago. Cristiliano enterrado na Catedral de Santiago. Splash. Foi no século IV, nesta fin do mundo, na praia máis extrema e occidental do Imperio Romano,
Houbo un sabio nado nesta ribeira que marchou ao oriente para mesturar a sabiduría antiga coas tradicións desta parte do mundo. Unha nova conciencia cósmica. A nova religión, a religión de Cristo, mesturada coa religión da natureza. Esa que seguimos practicando cando louvamos as fontes, as pedras, os astros, as estrelas. Prisciliano foi herexe, foi decapitado en Trébris. Mas o seu berro, a súa esencia, a súa palabra rexordeu no terceiro milenio en clave de rock and roll con músicos de aquén e alén do Miño da man da banda de Poi. Venres na Sala de Chocolate en Vigo, sábado en De Cine en San Sadurniño. Continuamos en aberto por Reformas. E o último recorte por hoxe da nosa discotasca. Outra maravilla. O que soa é un adianto do novo espectáculo de Nova Galega de Danza, con alento, quedamos coa boquiña aberta. Unha esencia que se vai sublimar mañá na presentación no Teatro Rosalía de Castro da Coruña do segundo espectáculo desta maravillosa compañía, Nova Galega de Danza, Engado. Creatividade en estado puro, en forma sonora e en forma corporal, esa xente que dibuxa co seu corpo revirinchos no ar, demostrando outra vez o poder para compartir, para facer feliz ao planeta Terra das xentes, dos creadores desta fin do mundo. Estou seguro que te vas ir, non, Concha? Seguro que estarás ali. Home, se poidera, pasa que é un pouco xusto, de hora. Ben, pero se non das chegado a esa presentación nada, da Coruña, o disco e sobre todo que o espectáculo, a compañía de danza Nova Galega vai recorrer toda a xeografía do noso país e de boa parte de Europa, por suposto. En todo caso, significamos con alegría tan feliz nova a presentación do segundo espectáculo desta compañía maravillosa Nova Galega de Danza, segundo espectáculo Engado. Se o que buscas é o sabor tradicional do embutido galego, Embutidos Suarna acércacho a túa mesa. Embutidos feitos dun xeito artesanal para o disfrute do teu paladar. Chourizos, salchichóns, botelos. E non nos olvidemos da original, a de sempre auténtica Androlla de Navia. Embutidos Suarna, en As Veigas, Navia de Suarna. O sabor tradicional do embutido galego. Voar con Aire Europa non ten prezo. Agora nas oficinas de Halcón Viaxes oferta estrela. 10 euros voo, ida e volta. Si, oíu ben, 10 euros voo, ida e volta a Europa, Baleares e Canarias para viaxar do 4 de febreiro ao 25 de marzo. Consulte destinos incluídos nesta promoción. Halcón Viaxes, a forma máis intelixente de viaxar. Si es xoven e tes máis de 15 anos, imos te ofrecer unha saída para arranxar o teu futuro. Aprende mecánica do automóvil ou chapa e pintura con Alfa Meta. Non precisa estudios previos. Ademais, aproveitarás as horas libres e con prácticas en talleres mecánicos. O remate do curso terás o teu diploma acreditando a nivel técnico e profesional adquirido. Non perdas esta oportunidade, pode ser o teu futuro. Esperamos o vindeiro luns, 13 de febreiro, ás 8:30 da tarde en Aibasa, concesionario Peugeot, calle Santa Eulalia 11, Vila García. Esta é unha homenaxe ao meu profesor de estatística que me suspendeu cun 4,95. 4,95. É o meu xefe, pola bronca que me botou por chegar 2 minutos tarde. É o pelmazo que sempre se pon a tocar a bucina a hora da sexta. E
Esta é unha homenaxe para todos aqueles aos que lles preocupa que alguén poida picarlle las rodas. E aos que non, tamén. En Ford, ata o 31 de marzo, neumáticos 4x3 e regalámoslle un gorro, luvas e bufanda Ford por realizar calquera operación de mantemento. En Ford pensamos en ti. Pensamos na túa seguridade. Neumáticos segundo medidas de campaña. Rede Ford de Galicia. Todas as mañás hai un día por diante con Xusto López Carril. Así soou o último programa. Escoitamos a voz de Sara. E isto é unha pincelada do que nos imos a topar na próxima edición de Un día por diante. Alfredo López, voceiro da Coordenadora pro Estudo dos Animais Mariños CENMA. Un día por diante con Xusto López Carril. De luns a venres de 9:30 a 2 na Radio Galega. Catro e 36 minutos. Esta repichoca é unha proclama que nos reclama música tan fermosa. Tempo de Entroido. En aberto por reformas, Operación Entroido. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte. Que no monte que eu estou bem, que no monte que eu estou bem. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte. Onde não veja ninguém, que no monte que eu estou bem. Estas casas são caiadas, estas casas são caiadas. Quem seria a caiadeira? Quem seria a caiadeira? Foi o noivo mais, o noivo foi o noivo mais. Operación Entroido, esta versión absolutamente maravillosa dun clásico de Xosé Afonso, Entrudo, feita por Xorxe Ribotti, onde aparece toda a maravilla, toda a eclosión, toda a forza telúrica de solteiros de perto de nós, que lle chaman Tras os Montes, que boulen os pandeiros. Operación Entroido. Que reclamamos nesta dimensión de aberto por reformas, Concha de la Fuente? Maquetas, CDs, letras, de todo relacionado con o Entroido. Con parceiros e con parceiras de Galiza, que sodes moitos e moi vós. Necesitamos, en aberto por reformas, as vosas cántigas antroideiras. Estamos dispostos a compartir as pezas máis rabudas, porque sabemos que no Morraso hai grandes artistas, porque sabemos que en Viveiro o antroido tan bonito que mete medo, porque na Coruña o antroido é absolutamente impresionante. Hai que demostralo. Xo digo eu, que son da Rúa da Torre, xo digo eu, como dicimos na Coruña. Xo digo eu. Como pronome mal colocado, pero é así. Xo digo eu, neno, que son da Rúa da Torre. Por favor, con parceiros pangalaicos e con parceiras, enviádenos os vosos CDs, porque, non, están moi ben as chirigotas gaditanas, xa sabemos que son magníficos, pero tamén as comparsas pangalaicas sonche, mi madriña, fanche magiñas. Sí? Sí. Estamos pues a ver. Aberto por reformas, estamos dispostos a facer magiñas coa historia. E atención, porque chega o momento de outra primicia mundial. Sonoridade nova que vai a eclosionar, aberto por reformas, nesta dimensión Superkini. E a música de Fracasados de Antemano, de Labañou, dicindo iso de un neno que movida. E se algún día metes bulla, aunque sexa
culpa túa. Son superquini, nunca me achanto. Por un colega, sempre salto. ¿Quién nos viene el superquini? Un neno que movida. ¿Quién nos viene el superquini? Y si un día tienes mucha, aunque sea... Lembramos as nosas palabras de onte. Onte, insisto, Concha da Fuente, estou revisando os papéis, consulteiche a seguinte cuestión. A ver. Non hai cousa máis bonita, señora, que ter un fillo? Heavy. Aí está. Non hai cousa máis bonita, señora, que ter un fillo heavy. Se non fora por estos apuntes que tomo. E para demostralo, escoitamos esa primicia mundial, esa comunicación sonora, autoproducción da Radio Galega, con toda a violencia de Toño Vázquez, esa presentación de Orfos, grupo heavycheiro impresionante de Vigo. Hoxe queremos redundar, neno, nese talante, nese temperamento heavy. Por favor, activa as túas neuronas, Concha de la Fuente, de crítica musical. Sí. Porque imos con outra primicia gravada aquí na Radio Galega. Parte absolutamente noviña do trinque, porque foi mesturado este tema o 3 do 2, ou sexa de febreiro, ou sexa deste mes deste ano, do 2006. Estamos a día 9, só ten 6 días. Recén, Noviño do trinque. Temperamento heavy. Non hai cousa mellor no mundo, señora, que ter un fillo heavy. Os heavy son especialistas en electrónica e electricidade. Amañan canta canto, enchufe aí na casa. Os heavy son especialistas en guedellas maravillosas, en peluquería, en peiteados fermosos. Señora, non hai cousa máis bonita que ter un fillo heavy. E para demostralo, esta presentación mundial en aberto por Reformas, gracias Toño Vázquez, de Esenia, de Vigo, o teu negativo. De Vigo, produción propia da Radio Galega. Eclosión sonora para demostrar o poder do temperamento heavy. Prometo alimentar todas las envejas que rayaré.
aberto por reformas. Xenia, esta presentación mundial, perdón por pisar a peza, é unha cuestión simplemente de tempo. En fin, agardemos a valoración crítica dende Infinita Inocencia, pois non escoitou a repichoca que nos vai facer Concha de la Fuente. Radio Factoría, con esa presentación sonora de Xenia. Unha auténtica rapsodia jevicheira que compartimos gracias ao servicio de producción propia da Radio Galega, neste caso gracias ao labor de grabación e producción de Toño Vázquez. Insistimos, absolutamente noviña, seguida do trin que foi mesturado o día 3. Hai 6 xornadas aquí na propia Radio Galega. Xenia de Vigo. Pero o máis difícil non é en si mesmo nin a creación, nin a grabación, nin a produción. O momento máis intenso chega cando Concha de la Fuente fai a súa valoración do escoitado. 4:49 minutos. Misterio, e dozura e forza vital. Así calificarías a Xenia. Sí. Rapsodia heavy. Temperamento heavy. Porque o heavy, señora, non é violencia. En todo caso, podemos falar xa, isto é unha pregunta, Concha da Fuente, dunha escola heavycheira do sul ou da Ría de Vigo que podía rincar directamente co traballo de Astarot, pola banda do Morrazo. Sí. Sí, estás conforme con esta apreciación? Sí. Ben, pois suliñamos a apreciación heavycheiros que rexorden, o poder heavy que rexorde no mar de Vigo, no Morrazo e no Val de Fragoso, que teñen esa referencia en Astarot, esa denominación demoníaca, o nome dun demo pequeno, demo do comercio, que bautizou ese grupo referencial do Morrazo, que tivo unha manifestación clara en Orfos, que presentábamos onte, e que hoxe podemos compartir con Xenia. Ai, estábamos tan ben, tan tranquiliños, tan relaxados. Estábamos buscando solás, pero chegou o tempo, Concha de la Fuente. Bueno, que se vai facer? É o momento... Son menos 10. Bueno. É o momento desconcerto. Dios. Con Rosa Rodríguez. Todo está tan escuro. Home, non. Que hora é? Eu que sei. Dillo ti. Menos 10. As 5. Pero é de día ou de noite? E que máis dá? Ser de día, pero as cousas van virando cara ao negro. É un deses días, verdade? Algo así. Efectivamente, un deses días. É o tempo do momento desconcerto. Que impacto sonoro nos ofrecerá dentro dos instantes Rosa Rodríguez? Que dimensión acústica golpará as nosas neuronas e os nosos tímpanos? Que misterio agardará detrás da cabeciña desa muller realmente encantadora, pero ás veces un tanto desconcertante? Saberémolo asiña no momento desconcerto con Rosa Rodríguez. Folle facelo amor a filla da
Pero isto non foi momento de desconcerto. No, Música bueno, a verdad fermosísima. que sí. Aclárao. De María José, de Muxicas. En concreto porque mo dixo Rosa Rodríguez dese disco xa histórico Escoitando medrar a erva. Músicas que levaba o nome sinónimo de Moxenas, o grande gaiteiro vigués, que principiou sendo unha formación, insisto, centrada na polifonía gaiteira, que logo foi derivando cara a canción vocal, que se fixo foi sempre unha referencia na vanguarda da música tradicional galega. Xa sei que parece un paradoxo vanguarda e tradicional, pero neste caso falábamos de arranxos novidosos. Finalmente se desfixo o grupo hai uns anos, moi poucos, pero que queda como unha referencia maravillosa que agora recuperamos e que tan boiña Rosa Rodríguez no momento un desconcerto da Flor da Maía. Ai, Rosa Rodríguez, que cousiñas tes? E o romance de Muxicas deste disco Escoitando medrar a erva, que ten tanta cabeciña que hai cada sorpresa esta Rosa Rodríguez ao grupo punk que máis me presta. Retobato, na parte de Narón do Val, terra de bons pementos e de punkis salvaxes, lanzando este berro breve pero intenso: Muller. Retobato, máquina de mallar. Segunda maqueta dos punkis do Val. Isto é demais. Sociedade machista, isto é demais. Eran Retobato, do Val, da terra de Trasancos. Segundo nos indica o dicionario de Aberto por Reformas, que significa Retobato? Máquina. Máquina de mallar, mellor dito, é unha fresadora. En toda a terra de Trasancos, porque nas cooperativas toda esta é unha información que nos dá a nosa asesora literaria e lingüística Rosa Neiros, que desa banda, da parte de Alida e Campelo, da parte de Meirás. Retobato era o nome da primeira marca de fresadora que chegou a aqueles eidos, Retobator. O Val é o mundo, e Brasil é un continente. O noso compañeiro é que... compañeiro é porque di palabras parecidas ás nosas, as mesmas palabras, Lenine. Compañeiro na palabra, cousa tan bonita.
Axúdanos a formular a grande pregunta. Concha de la Fuente, que vai haber hoxe nas quimbambas nese mundo do revés? Ai, tanto me traen porque xo sei. Estará Rosa Castro, jaiteira. No, Luisa Castro. Perdón, Luisa Castro, jaiteira. Xa dixeches. Teremos os chispas, que son cregos futbolistas. Buah. Os Maradonas do seminario. E Caramuxo, que presenta Glup Glup, o primeiro espectáculo para nenos, para bebés, para crianzas. Efectivamente, de 6 meses a 3 anos. Que te parece a miña información quimbambeira? Bueno, non sei onde sacaches, Que tamén moito che me prestas quimbambas, o mundo ao revés, onde chove que era arriba, no día da festa saen das fontes auténtico licor café. Se achegan os compañeiros dos servizos informativos para explicarnos como é a pulsión da actualidade. Nos seguimos atopando solás na música continental planetaria maravillosa de Lenine, pero a cortesía exixe que pronunciemos o noso ritual de despedida. 3, 2, 1, 0. Hasta luego, amigos. Partiu! Quem fez a gemer na boa? Quem fez do corpo colocar? Quem deixou o corpo no lugar? Quem fez do sapo cantor de lagoa? E diz aí, Tião. Tião, fui, comprasse, comprei, pagasse, paguei. Me diz quanto foi guia do rei.